E as outras centrais sindicais fan como fixeron desta vez, agardar a que se aproben esa reforma no Parlamento Español para chamar a mobilización. A CIGA vai convocar folga xeral antes de que esa reforma se aprobe no Parlamento. E vamos a procurar pornos en contacto cas outras organizacións sindicais nacionalistas do Estado Español para que o día que se convoque a folga xeral en Galiza tamén haxa convocatorias similares noutras nacións do Estado. Ese é o noso compromiso, porque temos o firme convencemento, inda que o poder intente demostrarnos o contrario, que as conquistas da clase traballadora históricamente viñeron da man da movilización, da organización, da loita e da folga. Nunca viñeron dadas gratuitamente por parte do poder nin por parte da patronal. Eu creo que a nivel autonómico a Xunta de Galicia está tendo unha postura moi ambigua, porque en todo momento dá unhas de cal e unhas de arena, e ten un discurso aquí tamén e outro en Madrid, ou igual que o PSOE, non con tanta desfachatez como o PSOE, pero si sí unha cosa moi parecida. Nos consideramos que a Xunta tiña que implicarse moitísimo máis, e xa nada que, bueno, porque é un conflito que nos afecta directamente a, non solamente ao sector enerxético, sino creo que un conflito que afecta a moitos máis sectores, a dúas comarcas en concreto, pero un conflicto que traspasa as fronteiras comarcales e chega o que é a todo, é un conflicto que consideramos que é de ámbito nacional. Seguiremos adiante canosa loita e estamos seguros que vamos a vencer en este tema. A intención que teñen é desmantelar o servicio sanitario público, poñelo en mans das empresas privadas e acabar con un sistema que leva moitos anos como é o estado de benestar. En principio, en todas as áreas sanitarias se convocaron e tratamos de organizar plataformas sanitarias que deron como froito que se fixera a plataforma Só Sanidade Pública. E desde ela queremos facer ese chamamento. É moi importante o que está en xogo, porque o que está en xogo é o desmantelamento da sanidade pública. Xa, como un dato significativo, son os 2 anos que leva gobernando o PP en Galiza, os orzamentos dos ERGAS disminuíron en 232 millóns de euros. Xa, só en 2 anos. Polo tanto, isto é só o inicio do que vai a vir. Folga, folga, folga será! Contra a reforma! Os orzamentos que se veñen de aprobar na Xunta de Galiza, que ven de presentar ao goberno galego pendente de que pase por o Parlamento de Galiza para a súa aprobación definitiva, van claramente na línea de reforzar aínda moito máis ese modelo e na línea de reforzar moito máis esas políticas que xeneran desigualdades sociais. Hai un ataque claro a todo o que ten que ver cos servizos públicos. Hai un recorte tremendo nos gastos destinados ao ensino, á sanidade e aos servizos sociais, o cual vai a xenerar perda de emprego neses sectores e vai a xenerar tamén perda de calidade na atención deses sectores sociales, deses sectores públicos. Hai un recorte tremendo en todo o que ten que ver co investimento público, nun momento precisamente en que hai recorte do investimento privado. A Xunta de Galiza o que tiña que facer era incrementar o investimento público para recortar a caída de emprego que vai supor o recorte no investimento privado. Pois ben, faise xustamente a política contraria.
Ben, nós creemos que a Xunta de Galicia neste momento pues, está a facer unha aposta oportunista, máis que nada polo sector naval e neste caso polo tema de Vulcano, porque lóxicamente non se ve o sector como unha aposta decidida, como un sector económico estratégico, como se está facendo ou como se fixo no tema do caso do automóvil, e polo tanto, aínda que neste momento pues, di que trata de avalar eses 17 millóns de euros que necesita Vulcano para sair adiante, eso non é unha aposta decidida polo sector, sino que hai outros sectores que sabemos que non teñen carga de traballo, como pode ser a toda a zona de Ferrol ou como o resto dos asteleiros da Ría de Vigo, que realmente pois, sabemos que a carga de traballo se acaba no 2012. Non? Estamos ante unha proposta de orzamentos que reduce a inversión na educación un 6,77%, que tendo en conta que xa os orzamentos do ano 2010 tamén se viron reducidos no 1%, estamos situámonos realmente ante unhos orzamentos que nunca se viron tan disminuídos no ámbito educativo. As consecuencias, sin lugar a dúbidas, van ser múltiples, pero van pesar negativamente sobre o que é a calidade do ensino e sobre o que é fundamentalmente o alumnado que máis necesidades educativas necesita. E con estes orzamentos que rebaixan as partidas, mesmamente para loitar contra o fracaso escolar, con estas partidas orzamentais que, pois, que disminuyen no 36% a partida dedicada á normalización lingüística, con estes orzamentos que sin embargo non se reducen ni siquiera na mesma porcentaxe para o ensino privado concertado no cal a Consellería pois invirte ni máis ni menos co 11% dos orzamentos, como decía, estamos, polo tanto, ante uns orzamentos que pretende a Consellería de Educación que a crise, eso, que apague o sistema educativo galego. Os únicos que estamos objetivamente interesados en rematar con este modelo, en acabar con este sistema e conquistar un modelo económico e social máis xusto, máis favorable á clase traballadora, somos a propia clase traballadora. Non vai vir ese cambio de modelo de parte daqueles que lles vai moi ben e están a obter un enorme lucro e unhas enormes riquezas con este modelo económico. Polo tanto, compañeiras e compañeiras, que escoito o señor Feijóo de que nós non llevamos deixar a vida tan fácil que leva na Xunta de Galiza. Imos volver todas as veces que sean necesarios a manifestarnos diante da Xunta para que muden as súas políticas e para que se faga unha política máis favorable á clase traballadora galega. Na vida, na rúa.